propostas, dende o noso punto de vista, poden facer o Concello xa dende o que é o exercicio estricto das competencias que ten atribuídas. Pois nos creemos que o Concello ten que ter vontade de ser un axente de dinamización económica na cidade e actuar en consecuencia. E por que digo isto? Porque dende o noso punto de vista non actúa en consecuencia se o grado de investimento é moi baixo, se se licita moi pouco, se boa parte do que se orzamenta non se executa, se ante calquer solicitude dunha empresa, dun particular, os retrasos en atender esas solicitudes son total e absolutamente exasperantes, se a xente pois se acaba perdendo e desanimando ante un marasmo de trámites. Por lo tanto, creemos que iso é o primeiro que hai que corregir. Hai que elevar o nivel de licitación, elevar o nivel de investimento, hai que presentar os orzamentos en plazo, negociar os apoios necesarios e o que se consigna como investimentos nos orzamentos ten, polo tanto, logo capacidade de executarlo, e é necesario agilizar todo o que é a tramitación administrativa para que non se den situacións que estamos palpando na interlocución que estamos mantendo con multitude de entidades, con multitude de colectivos de total e absoluto desánimo ante a falta de eficacia do que é a administración local. Por lo tanto, en primeiro lugar, isto, desde o noso punto de vista, é o que hai que corregir. Pero, ademais, hai políticas sectoriais dependentes do Concello que poden desempeñar un papel importante na dinamización económica da cidade da Coruña. Unha é o pequeno comercio, o que xa anticipei antes, que me iba a referir de xeito máis específico. Nos atribuímos ao pequeno comercio unha importancia extraordinaria, porque é fonte de riqueza e emprego, porque a canle de distribución de produtos de proximidade, porque ademais ter un pequeno comercio rico, diverso, é algo que mellora a calidade urbana da cidade. Unha rúa con vitalidade comercial, pois é unha rúa concurrida, é unha rúa segura, non é unha rúa degradada. Nese sentido, contemplamos no noso programa distintas medidas para dar apoio e revitalizar ese pequeno comercio. Consideramos que os mercados municipais na Coruña están total e absolutamente desaproveitados cando non están nun claro proceso de degradación. É necesario unha aposta decidida por cambiar eses mercados, mellorando as instalacións, reformándoos, diversificando a oferta e modificando os horarios e incorporando novas actividades que poidan convivir co que é a oferta tradicional, por exemplo, albergar feiras de gastronomía, obradoiros de artesanía, eventos culturais, que fagan que eses mercados sexan auténticos corazóns de barrio, que sexan centros de dinamización do tecido comercial dese barrio, da vida económica e social dese barrio. Apostamos por crear no Concello un banco público de locais desocupados. Vivimos nunha cidade onde cada vez vas andando polas rúas e hai máis locais pechados, máis locais que ademais contribúen á degradación desas rúas, e por eso apostamos por crear un banco público que se nutra tanto de locais de titularidade municipal que están en desuso, como de locais de particulares que recurran a ese banco público como intermediario para ofertar locais en aluguer a prezo tasado e contemplando ademais unha diversidade de usos.